estivemos na feira do viño de Valdeorras hai un pouco, que foi todo un éxito, e hai tamén apenas un mes na presentación da Primavera de Portas Abertas nas rutas dos viños de Galicia, unha colaboración entre a Ruta do Viño de Valdeorras e a Xencia de Turismo de Galicia. Unha colaboración que se ven celebrando desde hai tempo e que pouco a pouco vai sendo cada vez máis satisfactoria para que esta comarca e esta DO teña a proxección que se merece como destino de enoturismo. Esta iniciativa de Entre Covas vense a engadir a colaboración que me refería antes e coa que levamos a cabo distintas actividades coa Ruta dos Viños de Valdeorras, e é un paso máis para poñer en valor todo o potencial que ten a comarca, e concretamente un aspecto moi especial que son as covas. As covas como esas adegas nas que se conservaba o viño, que son tan peculiares da nosa denominación de orixe de Valdeorras, e que tanto atraen a visitantes e que cada vez se están ponendo máis en coñecemento dos visitantes e tamén dos amantes do viño, vimos que era unha iniciativa moi positiva para atraer outra vez visitantes nun momento no verán que é cando máis se pode viaxar e máis se pode estar disfrutando destas covas, precisamente por ese clima que se xenera dentro e que fai que o viño se conserve tamén dese xeito.